Estoy grabando, cuando quieras. Vale, antes de nada, para que quede grabado, ¿nos puede decir nombre, apellido y cargo dentro de ese comité? Son Tato Vázquez Lima, son miembro del comité de crisis de COVID en Galicia. Aparte, soy presidente de la Sociedad Española de Medicina de Urgencias y Emergencias en Galicia. Doctor Vázquez, ¿onte llegaron los 57.000 ansiados test rápidos? Supongo que vinieron validados, tuvieron que validarse, como... Os test están validados. O problema quizás destes test que falamos onte, claro, na comisión, para explicarlle un pouco a poboación. Estes test no, o que detectan é que nós estamos respondendo frente á infección, é dicir, detectan a nosa resposta inmune. O que detectan é basicamente que se producimos anticorpos ou non. Estes anticorpos pódense producir a fase primeira da enfermedade ou a fase final, cando xa vas curar. Existen unhos test que os que nos pedíamos, e a consellería creo que tiña, que permiten definir claramente se estás na fase aguda da enfermedade, que eres cando eres contagioso, ou se estás na fase final da enfermedade, que é cando xa estás a curar. Que pasa? Que os test que nos enviaron non distinguen entre unos anticorpos e os outros. Solo fan unha medición global dos anticorpos. Co cual, un positivo neste test, eu non podo saber como clínico se ti estás na fase aguda da enfermedade e eres contagioso ou se xa estás curando ou curache xa. Non sei se me entende... Polo tanto, estes test que recibimos os galegos neste momento non eran os que se pedían. No, poden ter utilidade para unha cousa, basicamente, que para ter unha información de como a poboación contactou co virus, pero é un estudio epidemiolóxico. É dicir, se salen anticorpos positivos, eu sei que ti estiveche en contacto co virus, pero non sei se estás na fase aguda ou se xa curache, non sei se me explico. E pode ser útil para eso, para saber un estudio epidemiolóxico canta a poboación galega tivo contacto co virus. Pero non me é útil dende o punto de vista clínico para facer un cribado, por exemplo, en residencias de ancianos ou nos servicios de urxencias, porque non podo saber co positivo teu se tes unha fase aguda da enfermedade, o que explicaba antes, ou se xa estás curado, porque os anticorpos, cando estás curado, persisten en sangre. Este test salería positivo neses casos. E cando foi que se decataron de que non eran os que pediran? Onte nos comentaron na comisión clínica os test que chegaron, e cando vimos que era unha determinación global de anticorpos, pero non especificados nos dous tipos de anticorpos que hai, foi cando nos dimos conta que os protocolos que xa teníamos desenrolados para estes test non tiñan validez. Neste momento, o Gabinete de Microbioloxía e Preventiva está estudiando a ver como lle podemos sacar algo de rendimento a estes test. Pero a realidade é que foi un pouco frustrante ver que non me permiten facer unha discriminación clara entre xente contagiosa e xente que xa está curada. E eses protocolos, en que consistían? Para que sectores ian destinados estes test? Os protocolos que tiñamos, se tivéramos os test que queríamos, estaban destinados basicamente ao funcionamento nos servicios de urxencias e nas residencias de ancianos, e tamén eran de aplicación para os profesionais sanitarios. Pero con este test que segue, digo, mide xenéricamente, tampouco podemos aplicarlo nos sanitarios, porque eu aos médicos de mi servicio aplico o test e se me sale positivo, non sei se, volvo a repetir, se están na fase aguda de enfermedade, ou xa ya pasaron, é dicir, se tiveron un período asintomático, xa están curados e ten o test positivo porque ten anticorpos no seu corpo. Doutor, se fosen os test que querían ou que necesitaban, necesitaríanse facer outros PCRs no caso, por exemplo, de que alguén dese positivo con un test rápido? É necesario facer tamén outro test microbiolóxico ou ese xa nos chega? Se tivéramos os test adecuados que nos permiten determinar a resposta de anticorpos na fase inicial da enfermedade, poderíamos non ter que facer algúnas PCRs. Con estes que temos agora é impepinable. Para saber se estamos na fase aguda, temos que facer PCR exactamente igual. Co que conleva, claro, a PCR o problema que temos é que tarda tempo, é máis lenta, etc. Vale, e agora, como se reaccionan? Volvense a pedir? Eu o que espero é que podamos sacar o rendimento que temos, porque hai que aproveitalo, que co eso podamos facer un estudio epidemiolóxico do que ocurre en Galicia. Non nos vale para o tema clínico, e a ver se podemos conseguir os outros para aplicálos á clínica diaria neste momento de pandemia.
esta parte que lle dixo, digo do estudio epidemiolóxico, a aplicación dos test que temos, eso que está estando mirando ahora preventiva e microbioloxía. ¿Esa se falou co Ministerio de Sanidade para informarlle de que non era isto que se pedía? Pois eso, se me permite, eso non lle sei. Para mí pois foi unha sorpresa. Eu esperaba ter outro. Pero bueno, estas son as cousas que pasan tamén cando vamos un pouco de prisa intentando conseguir unha serie de probas, a veces acontecen estas cousas, non? Algo máis, está... Pouco máis que engadir, se me permite unha mensaxe final, volver a reincidir en agradecer á poboación o confinamento que está guardando na casa. Eso é grave, grave para conter a infección nestes momentos, pero grave de verdad. Levamos 3 días prácticamente cos ingresos estabilizados en Galiza, a ver se temos sorte. A ver se temos sorte, o pico que esperábamos de hospitalización dentro de 10 días, a ver si es solo una meseta, no tenemos ese pico. Gracias a todos vos. Muchísimas gracias. Gracias. Estaremos en contacto por si llegamos...